O viñedo está en parada vexetativa, pero os traballos no campo continúan para preparar a planta de cara á vindeira campaña. Unha das tarefas que se debe realizar é, segundo os expertos, a recollida de mostras do solo para coñecer o seu estado. Sacar muestra de suelo, nos terrenos que hai que facer correccións de abonados, que en esta época é máis oportuna, canto antes mellor para non saturar os laboratorios de analíticas, e así poder ter un referente o máis aproximado para corrixir os nosos suelos, tanto en pH como en nutrientes. Outro traballo que cada ano se adianta é a poda. Trátase dunha tarefa clave para definir as vindeiras campañas nos viñedos e mesmo a súa produción. Por iso hai que realizala en base a unha planificación estudada, escollendo o que mellor se adapte ás condicións da planta. O sistema do albariño, pola acrotonía e o vigor que suelen coller as varas de produción hacia a punta, hacia a yema máis distante, por si que é aconsellable, non por produción, sino por asegurar a vara de produción, deixar unha vara e un pulgar. O que fai o pulgar é asegurar a produción po ano que ven. Dese xeito, na poda planificamos os pulgares en sitios estratégicos donde queremos unha vara de produción cara á nova campaña. Este ano é necesario prestar especial atención á presenza de fungos. Hai plantas que están afectadas polo mildio que atacou intensamente os viñedos de Rías Baixas. Viñedos que sufriron moito o mildio o ano pasado, foi un ano bastante complexo con respecto aos hongos, e agora nos encontramos con moita madeira que está seca a hora de podar, o cual hai que afinar moitísimo para lograr novas varas para a nova produción. Desinfectar cortes unha vez realizados con produtos, sobre todo canto antes mellor. Nas próximas horas de podar xa había que realizar ese sellado. É moi importante, como sempre, desinfectar a ferramenta de poda. Ademais, os expertos recomendan que a poda non se realice con chuvia ou nos momentos de xeada para minimizar as posibilidades de que os fungos entren na planta a través dos cortes.